Boas noites, señoras e señores, amigos e amigas, benvidos ao programa das noites dos domingos, o Rei da Comedia, onde 7 aspirantes, 7 vos aspirantes, tentan de acadar a coroa do Rei da Comedia e converterse, así, nunha estrela da televisión. Nova estrela da televisión de Galicia, non si? Sí, porque aquí queremos darlle a oportunidade a 7 aspirantes a converterse en estrela da televisión. Se o conseguen ou non, xa o veremos. E vostedes, cos teléfonos, elixen o gañador. E como fanos falta os aspirantes, porque son os verdadeiros protagonistas deste programa, imos darlle entrada. Eles son os seguintes: Xavier de Chantada, Fran, Melchor, Isi, o furacán da estrada, aí os teñen, eles son os nosos aspirantes. Boas noites, muchachos, como estades? Ben, tentando de traballar o máis posible para que vos voten, verdade? Porque a verdade é que a pasada semana quedaron as cousas, pois lembran vostedes que a clasificación xeral, porque isto é como nas voltas ciclistas, hai unha clasificación xeral e hai unha clasificación provisional que é a do programa. Neste tempo é a clasificación provisional. Pero noutro programa quedaban as cousas da seguinte forma. Podémolo ver ou non o podemos ver nun gráfico? Sí, eu penso que sí. A ver se seguiron os como 3 primeiros os do programa do domingo pasado. Quedaron as votacións, lembren, da seguinte maneira. Quedaba como primeiro posto Isi, despois estaba Xavier de Chantada e, por último, estaba Fran de Corcubión. Pero as cousas... As cousas cambiaron, porque ata este momento a clasificación provisional, ata este momento, entre todas as chamadas que houve durante esta semana, quedaron da seguinte maneira. Nos gráficos teñen vostedes, aínda que non teñen cara, porque imos a sabelo agora mesmo, pois un dos nosos aspirantes co 19,6%. Quen irá co 19,6%? Podémolo descubrir? Melchor! Melchor! Co 20,5% das chamadas, hai outro aspirante, Xavier! Na clasificación provisional, lembro, no primeiro posto está co 23,5%... Isi! O que nos gusta no Rei da Comedia é rir. E por eso andamos buscando xente pois, que nos divirta, non? E para iso vamos a pasar cun vídeo. Dalle o vídeo. Vamos a ver, hai un concurso de tiro con arco e un rapaz ca mazá na cabeza. Vai primeiro un británico, dispara o chaval ca mazá na cabeza, a frecha que vai, e a frecha corta en dúas metades a mazán. Todo o mundo aplaude e o inglés dice thank you, I am Robin Hood. O seguinte concursante é suizo, un chaval ca mazán aquí, o público conmocionado, dispara a frecha vai, a mazán en dúas mitades. E o suizo di thank you, I am Guillermo Tell. Vai o galego, dispara con arco, o mesmo chaval con outra mazá na cabeza, a frecha que vai, en vez de chegar a mazá, nun ollo, levalle un ollo, chaval. A xente berrando de pánico, e o galego impávido que di, I am sorry. Entendiche? A verdade, home, non teño nada en contra túa, señor Reixa, pero esperaba un pouquiño máis. Non me pareceu moi gracioso, e se te queres dedicar a isto, vas ter que mellorar. Eu vou te presentar ao compañeiro que fai moi ben. A ver, veña, Melchor, contanos algo, que ti eres moi ben. Gracias.
Gracias, gracias. Pois eu vou vos contar que meus pais tiñan ali na bodega unha pipa de viño que sempre perdía e facía unha pociña de viño ali no chan. E había 2 ratos na bodega que saían sempre polo seu buratiño e iban beber naquel viño. Apañaban cada borrachera que aquelo non tiña nin traza nin xeito. Uns días bailaban, outros días cantaban, pero un día a un deles ocurreuselle ir parar un camión que viña pola carretera. Mirade que ocurrencias. E foi e puxose na carretera con unha borrachera tremenda así. E o outro rato decíalle: que te vai matar o camión, que te vai matar o camión. E o outro decíalle: un rato é un rato e un gato é un bicho que o paro e digo cheu que o paro. Pero non ves que te vai deixar como unha filloa, sai dai! Que estás calado! E con tan boa sorte, o camión pillou unha punta na carretera, pinchou unha roda, o chofer empezou a controlar o camión, a controlar, e foi parar xusto nas mans do ratiño que estaba así. O outro rato, parmado. E parou un camión! O meu compañeiro parou un camión! Isto é alucinante! 20 ratiños que parou un camión! E nesto chofer dille ao acompañante, dille: Manolo, baixa o gato que pinchamos. E dille o ratiño co armado na roda: como baixa o gato, douche a volta o camión! Gracias. Gustouche o número? Sí, sí, ben bonito e ben insinuante. Dame lume. Lume, sí. Gracias, Antonio. Sabes por que sentei aquí? Pois non, supoño que porque esta é a zona de fumadores, non? No, sentei aquí por ti. Por mí? Sí. Sabes por qué? Non. Por que? Porque sei que eres un tipo perigoso. Perigoso eu? Non. Sí. Veña, non seas modesto. Si o sei todo. Vin como matastes ao teu pai para que controlares as viñas. É o que fixestes ca rapaza esa. Tamén sei que quixeches matar a túa nai. Non, non. Eu non fixe nada deso. Xa. Como tes unha cara tan común? Seguro que che confundín con outro. Veña, non intentes engañarme. Esti. Vale, fun eu, pero xa hai tempo que deixei o Pazo dos Lantaño e agora levo unha vida un pouco máis honrada. Entón xa que tes que ir a Porto Sás, a facer chanchullos co viriato ese. Se foi un asuntiño de nada. Sí. E Terra de Miranda, Por que postes comprar aquelas leiras? Non, un momento. Aí facía de bo. Sí. Robiño, que riquiño eres. Ademais, fago outras cousas. No lápis do carpinteiro facía de alcalde, no alquimista impaciente, de xefe comprensivo, en Entrebateas, por exemplo. Sí, e de que facías? De Mary Poppins? Non, facía de transportista. Contrabandista, Antonio. Eres un tipo perigoso. Non intentes facer tu riquiño. Pois, non sei. Se cadra tes razón, ao mellor son máis perigoso do que parezo. Invites unha copa? Unha copa? Sí. Ou dúas. Sei dun local na parte norte da cidade que está cheo de fume e alcohol. Vamos? Vamos. Bueno. Antonio Mourelos. Todo un placer. Oiches, vouche dicir unha cousa. Se non lle faz caso, eu despois do programa... Como te puxeches, niña? Está inmensa, guapísima e todo un pedazo de actriz. Aquí teñen a outro pedazo de actriz, Antonio Mourelos. De actriz. Pedazo de actriz.
E aquí estou feliz de estar no Rei da Comedia e con estes reis que temos como público. Feliz, que sei eu. A felicidade é un concepto como moi difícil de definir, non sei. Eu tive un amigo, por exemplo, que el quería facer unha tese doutoral sobre que era a felicidade, que é iso de estar feliz. El, por exemplo, estivo de mestre nunha aldeiña que está entre a Canda e o Padornelo, estas aldeiñas que tiñan esas escolas nas que estaban todos reunidos, neniños, neniñas, todos xuntos, escolas unitarias, non? Cando el chegou alá polo ano 80, a cousa era ali tan retrasada, que nin a televisión no ano 80 se podía ver ali. Ainda era desas escolas que os nenos entraban pola mañán e decían todos en fileira: buenos días, como está usted? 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 Que ao final o único que escoitas é está usted, está usted, está usted, está usted, está usted. Que eu ainda lembro, na miña época tamén facíamos así, e ao sair dicíamos como era: que usted lo pase bien hasta mañana, que usted lo pase bien hasta mañana, que depois chegou a apertura e o único que dicíamos era que usted lo pase bien, que usted lo pase bien, que... Ois, porque hasta mañana é un problema teu, A min, se esta noite tes problemas, non. Depois chegou a democracia e nada, ni que usted lo pase bien, nin nada, porque pensábamos nós: mira, tío, ti és funcionario, así que ti saberás que faz a túa vida, non? Vale, home. Este meu amigo quixo cambiar aquela escola, dixo: isto non pode seguir así, estes nenos teñen que facer algo distinto. Por exemplo, unha excursión, que nunca fixeran. Por exemplo, unha excursión a onde? A Samil, a Vigo, a descubrir o mar, esa cosa tan bonita que todos deberíamos descubrir o mar. Eu xa nacín con el descoberto e é unha pena, non? Pero é bonito. Alá levou os nenos a descubrir o mar, nun autobús. Supoño que farían o que fan os nenos nos autobuses, non? Aquilo de Carrascas, Carrascas, que bonita serena, unha vieja se meou, en un vaso moi caliente, e outra vieja lo bebió, creyendo que era aguardiente, e todo iso, non? Ou fumarían os primeiros pitillos sempre se botaban nunha excursión ou nunha boda. Eu botei nunha excursión. O problema é que eran celtas, que me convidou un amigo que dicía el: a mí non me gusta dos celtas, non é tanto fumar como cuspir. E a min desfíxoseme na boca e quedoume tal trauma que non puiden coller o vicio de fumar, nunca na vida, imposible. Mira que o intentei, incluso fui ao psicólogo, non houve forma, non son capaz de fumar. Total que chegaron a Vigo e cando miraron o mar, compañeiriños, aquilo foi. Os rapaciños quedaron nunca na vida. Canta auga, dixeron eles, canta auga. O meu amigo estaba orgulloso porque era un descubrimento no que el fora partícipe e pensaba que nunca máis descubrirían algo tan grande, algo tan maravilloso. Mentira, estaba enganado, porque 10 minutos máis tarde aqueles nenos estaban descubrindo os polos, os xelados de xelo, os polos de laranxa de limón. Non os coñecían, naquela aldea non se coñecían os polos. Aí sí que estaban maravillados, iso sí que lles gustou. Comparaban os polos e o mar. Un pouco de mar, un pouco de polo, home, é outra cousa, non? E nestas o meu amigo mirou un neniño roxiño aí duns 8 anos que chupaba aquel polo, que incluso cando acababa rillaba o pau. Non lembrades que rillábamos o pau? E pensaba o meu amigo: esa é a imaxe da felicidade. Se eu pudese coller iso e metelo nun libro, na miña tese doutoral, iso é a felicidade. E iso que o meu amigo non sabía o que estaba pensando o neniño. O neniño pensaba: hai estes polos, se os conocesen os meus irmáns, que os irmáns non foran á excursión, ou a miña tía, a tía Palmira, que non ten dentes, non? E entón este polo frío, asina, frío congelado, verdad que lle sabía de gustar, pensaba o neno. Alá botaron todo o día, un pouco de mar, un pouco de polo, un pouco de mar, un pouco de polo. Ao final, o autobús tiveron que marchar, os nenos compraron os últimos polos. Outra vez o meu amigo mirou aquel neniño chupando a imaxe da felicidade, mira a ti. Total, que están chegando de novo á súa aldea eses momentos finais en que os rapaciños van cansos, todos medios dormidiños, roucos, uns van contando chistes, outros... En fin, que nestas o profesor, o meu amigo, mira para atrás e mira aquel neniño do que falamos antes a chorar. Que lle pasa? Por que chora? Vai atrás
e mira que o neniño ten contra o peito a súa mochiliña e está todo mollado, mollado así polo peito, mollado así polas pernas, e dillo o meu amigo, pero home, como non pediches? Como non pediches? Parábamos, home, pero ademais, ti sabes que non hai problema, para que se tranquilizase, non? E o rapaz non entendía de que lle falaba o mestre, pero de que me fala? Por toda a explicación, o rapaz meteu a man dentro da mochiliña e tirou para fora uns papéis de cor laranxa e máis de cor limón, quero dicir, de cor amarelo e de cor butano, porque a laranxa se chama laranxa porque é de cor butano, basicamente. Eran os cadáveres exangües, os refugallos dos 6 polos de laranxa e de limón que el comprara para lle levar aos seus irmáns que nunca os probaran, a media dúcia de polos que lle quería levar a súa tía Palmira que non tiña dentes e seguro que lle había de... Aquel día, meus amigos e miñas amigas, ese neniño aprendeu unha gran lección, que a felicidade é algo efémero, que a felicidade é unha cousa que se che escapa por entre os dedos, que a felicidade é unha cousa que cando a tes na man non a podes deixar para máis tarde, tela que consumir inmediatamente. Gracias. Aquí imos algo máis vestidos, é iso que vai moitísimo calor. Depende. Sí, de porque eu fun á playa de nudistas. Que dis? Unha vez, puxeme tamén así, pensei ben, pero sabes que pasa? Que pasa? Que dá moitísima vergonza, non lle aconsello a ninguén, porque dá moita vergonza se está pasando conocido. Xa. Mira, oiches, isto non é normal, pero ti que reloxo tes? Ten un reloxo que marca 2 horas. Unha é a hora real e a outra debe de ser a de arca. Que así, despois miña nai cree esas cousas todas e discute comigo seguido. Cal delas? Di ela, ui, salen na televisión. E a mamá Rosa, non creas esas tonterías. Rosa? Porque ela creo. Claro. Con eso non se xoga, verdade? É que resulta que aquí Isi, claro, ten 3 nais. Falou de Rosa agora, que é a súa nai verdadeira, a biolóxica. Pero que ten 3. Entón, esta semana fomos facer unhas pequenas investigacións e a gravarlles un vídeo ás 3 nais para coñecelas e para saber, pero como é que ten 3 nais? Pois agora ímolo ver no vídeo que temos preparado. A ver, imos saber por que Isi ten 3 nais. Eu son Rosa, a nai de Manolo, aquí a Parín. E esta é Celia, miña irmán, que axudou a criálo como a min. E esta é a tía, que foi a que adotou, está con ela. E máis estudiou, e máis estudiaba se quixera eu, pero sabía bastante xa, e non quixo. Era moi guapo, era moi bonito, de pequeniño era moi bonito. Cando viñan traballar, viña para aquí, e logo empezou a collerlle cariño, e despois ela veulle unha idea, Antonio Otilio, ten que tratar a Manolo, poñelo por fillo, porque estes van, nós íamos vindo mesmo para aquí, viñamos para aquí. E despois esta doulle unha idea, e dixo, ben, e nós como ela tiña máis que nós daquela non tiñamos nada. Mereceu a pena porque eu continuei coa idea de que fora, como non tiña idea de casarme, para que houbera descendencia do que hai, sí. Unha vez que viñeron, foi para a carretera xogar e tiraron con pedras a botellas de lejía, salpicou os ollos e despois chegou a casa e dixo: ai, que quedei ceja, non me podo casar. Esta fotografía, vela ben? Sí, vexo, gracias a Dios. Esta foi a primeira fotografía que fixen co fillo adoptivo cando tiña 4 anos.
verdade, que lindas son. Miña tía ten unha barriga que parece estar embarazada, pero non está, Non. Ten 78 anos e é solteira e sin compromiso con nadie. Estás quitando ferro, pero son tan lindas. Pero agora eu entendo como el ven sobrado de enerxías. Porque claro, con mimo de 3 nais xa pode, non? Digo eu. Sí, sempre. De pequeno, sabes que a adoptiva cando era pequeno non entendía eso. Porque me decía, maite na tua nai da amarella, e dicía, o mina é rosa. E dicía, vaita la perda, dame 100 pesetas, e eu pasaba ao pipa, pillaba un pacho de caramelos. Por 100 pesetas. Ti pasáchelo mal. No. Pasáchelo ben. Sí, mellor que a meu irmán, pasou mal fame. Meu irmán, sabes que facía? Untaba grasa nos cristales e pillaba as moscas nas ventanas. Escoita, iso é xogar un pouco con ventaxa, non? Tres nais... Sí, non teño ningún pai, que eu non sei quen é meu pai, sou fillo solteira. A miña nai di, pero non sabe certo. Non se pode hablar. Din que te pareces moito. Pero non me digas ti a min que non é xogar un pouco con ventaxa, sí ou non? Tres nais son as que máis chaman. Home, sí, que aproveite. Din que me parece, seguro que me parece un sexo masculino. Agardo un pouco. Como lle chaman a túa nai? Rosa, verdad? Rosa. Claro que sí. A miña tamén. Oiches, xogas un pouco tamén con ventaxa. E logo? Porque tes unha muller que te segue a todas partes. Sí. Como leva iso Merchi de estar detrás túa e tal? Di a verdade, con todo de verdade. Ela xa vai por aí dicindo que é a miña manager. Aí a túa manager. Pero ao principio tiña algún, ciúme por... No, ciúme en ningún momento. Home, estamos moito menos tempo xuntos porque eu sigo traballando, veño aquí, pero ciúmes eu creo que non. Escoita, e os teus amigos? Os meus amigos unha pandilla de trastes. Ainda me fixeron onte a noite unha que se conto na televisión a mitad deles van presos. Non me digas. Sí. Cantos irmás tes? Teño 6, o sea, somos 6 irmãos, teño 5 irmãos. E o máis badanas, así, o máis un pouco lacaceiro, o máis rápido de todos eles, de mente calé. O máis lacaceiro, o máis raposo, sin duda, que é o pequeno Roberto. Oiches, e truxeches un vídeo Sí, cos teus amigos. Un vídeo con meus amigos. E de sair no seguinte vídeo, os amigos de Melchor e o irmán. Pois... Hey, mira Maruxiña, mira. Hey, mira como veño. Bueno, pois aquí estamos cos meus amigos onde nos xuntamos brao e inverno. Bueno, de inverno non tanto porque chove. Xuntámonos sempre a facer estas festas porque con amigos así que non fai festas. Son de farra, de festa, todo o que faga falta. Eu con eles vou a onde sea. Temos feito de todo. Ir a festas... Pero cala, home, cala, que faz ti agora? Que faz ti agora? Que faz ti agora? Que faz? Ahora collín eu a batuta. Que ibas coller ti a batuta, home? Que ibas coller ti a batuta? Pero se és tan chulo e así de guapo. A ver se és capaz de que nós te propoñamos unha aposta, a ver se consigues. Pero non vou conseguir, Robert. Pero xa perdiches a confianza en teu irmão. Desde que casaches toda. Pero que eu ainda estou en forma. Vos propoñedes, xa veredes. A ver se estás un licor moi normal. Eso está feito, pero outra. Ben, xa veremos como remata todo isto, verdade? Xa veremos. Porque en vaya lío te meteron. Meterme nun lío... Xa iremos vendo pouco a pouco. Como ás veces hai líos cando lemos os xornais, sabes? Hoxe inauguramos unha nova sección chamada Novas de Segunda Man. E vannolas presentar Lidia e Isi. Ben, e si, estas novas de segunda man empezan ca primeira noticia que ten que ver co dos nomes raros. De eso ti sabes algo, porque sei que te chaman Isi, pero o teu nome non é así. Xa expliquei en lugar. Eu chamo José Manuel Rodríguez Puente. Callar, que la estrada Pontevedra, dirección completa. Pero resulta que a mí no instituto chamábame o Isi Doro. Pero ese non me gusta, que non me chame ninguén, que é un insulto. Gústame Isi. Porque eu andaba atrás das mozas e para ligar facíalle... E decían, aí está, jato. Non por iso. Ben, no Uruguai adoitan tamén poner nomes así moi estranos. Por exemplo,
en Paraguai, prohibiron por decreto nomes que eran moi comunes a toda agora, como, por exemplo, circuncisión do señor, Circuncisión. degollación dos niños inocentes, Degollación tamén é feo. e o máis original de todos, Semen José. Imaginemos este neniño, cando se faga grande, vaya unha entrevista de traballo e lle digan o teu nome, por favor, e diga Semen. Semen José. Si, ó. Non se pode. Hai nos rarísimos, eu tiña ali veciños pola miña aldea, son ainda peor, pero non os vou dicir porque despois conóceme, despois logo me señalan. Pero sabes que tiña un instituto que todo o mundo chamamos Puri, que é da Estrada, mando un saludo moi grande. E sabes como era o nome dela completo? Que supémolo na clase, que isto de verdad. María Purificación, Concepción, Inocencia, Barral Fernández. Ese era o apellido dela, xuro polo Foi por certo. Pois agora vou seguir con isto dos chistes pescados, porque no Rei da Comedia gustanos pescar a famosos, ou que non sean famosos, pero que nos fagan rir. Así que, mellor, poñedemo vídeo. Esta era unha historia dun señor que viña pola rúa e viña así como medio amolado, atopa un amigo e o amigo pregúntalle que che pasa, Manolo? Di, non, que resulta que vin aí nun xornal señorita enseña el búlgaro e fun ali e era un idioma. Ese era o chiste. A verdade é que a nosa amiga Mabel Rivera, que é a Balbina de Pratos Combinados, faino moito millor en pratos, Non che recomendo que te dediques a isto do chiste. E quérote moi ben. Eu teño un compañeiro que nos vai contar un chiste e xo verás como os vai gustar. Veña, Isi, dalle aí, que ti sabes, veña. A min os chistes non me gusta contalos porque os chistes casi ningún fai gracia. Porque a mí me gusta contar a vida real. Eu conto historias que me pasan na miña vida. Xuro vos que isto podes preguntar, o que conoce por abajo pola estrada por aí, que pregunte xa se é certo ou mentira. Non vou contar chiste ningún, vou contar que pasei un disgusto negro a miña nai, a miña tía que non lle dou quitado as vacas, porque agora están cobrando as dúas, e vai ir a xunta en Ribanosa, que estamos perdidos. Porque teñen aínda dúas vacas, agora teñen unha, gracias a Dios, porque, bueno, vou contar aquí para que me entendades mellor, perro. Aquí. Non é chiste que foi un disgusto da familia, que meu irmán desde Mallorca chamando sabe que costou un teléfono. Resulta que colle, non dou falado a modo, resulta que colle, bueno, e miña nai, agora tiñan dúas vacas, teñen ovellas, teñen jaliñas, teñen porco, teñen unha atrapallada. Pero resulta, mira que me poden, fala despacio, e non dou. Despacio. Bueno, vou proceder primeiro xa para que vexades os antecedentes do animal. Resulta que colle un día chega a miña tía a casa, entra polo portal, trum, temos un portal vello que eu dixenlle que o cambiaran, pero non o cambiaron. Trum, trum, entra polo portal para dentro, e coa mínima abre, e mira para o tendal da roupa e empeza. Eu lavei 7 brajas, e colgeinas aquí todas no tendal, e logo, collería as miña irmán, guardaría a miña irmán as brajas. E de repente dá a volta así para atrás e ve o demo da vaca esa que hoxe tiña a manía que non podía ver diante e ve a vaca cun trapo aquí colgado roendo as brajas todas. Comeu as brajas. As vacas comen os seus trapos se lle poñen diante, Come na colle, roeu a braja toda, tú me dá, despois dixo miña tía que salían enteras no esterco. Bueno, o das brajas foi o de menos. Miña tía se estaba desconfiando dunha veciña que lle roubara. Pero miña tía xa vistes que é tan gorda, así. E colle, e di ela, pois a única que pudo roubalas foi unha persona, que non vou dicir o nome, porque se non digo o nome, despois a xente fala. Bueno, e come na colle, bueno, eso pasou o conto, todo tal. Chego, marcho para outra casa, porque eu vivo con miña nai adoptiva. E come na colle, e marcho para outra casa, e resulta que colle, non sei, serían as 3 da tarde ou así e tal, e soname o teléfono. E eu, cando me falta pouco tempo para acabar, vos decidime para que eu resuma, senón é un rollome. É un rollome. Xa verás. Come na colle, e miña nai, bueno, resulta que colle, estou na casa, todo tranquilo, con miña nai adoptiva, e non sei que estaba facendo. Bueno, estaba na casa, e sonou o teléfono. Rita de Tomasa, que lle mando un saludo que se pode dicilo, que é moi boa persona, sempre estaba aí para un favor. Come na colle, Rita, Manolo, ai, me cajo na... Vete para arca! E eu, pa que?
É un loco, A miña nai dicíame, que pasa, tío, porque fala con moita calma. Que pasa, Manolo, que pasa? E ai, Dios mío, escoite, mamá, escoite, por Dios te pido. E colle miña veciña, ve para cá que a túa vaca contou un policía. E digo, eu sen Arca non hai policía. Que é unha aldea remota. E a coña colle, e ela, vete para aquí, que agarra o coche, agarra. Eu non topei o coche, agarrei unha mobileta que teño, que a pobre xa casi non anda, eu fui un arrastro pola carretera, logo cheguei ali. Ai, xa nin había policía, nin había nada. Que pasou? Resulta que a vaca, miña nai viña coa vaca con dúas, e unha escapou, había ali un policía e tal, non sei que estaba facendo, que lle mando un saludo que o home portouse puta madre. Bueno, eso. Xa acabo. E resulta que o home, miña nai dixo, torreme esa vaca. A vaca enganchouno por aquí cos cornos, lanzouno por riba del, caeu espatarrado na carretera, e aquí viña con ele, tamén en medio de botar a man, tiña un coche rojo, e a vaca veu o coche, escapou o coche. Xa acabo. Ao final, miña nai vendeu a vaca, porque choraron pola vaca, choraron polo policía, choraron por toda a parroquia. E vendeu a vaca, e o tratante foi a un ladrón, que se lo digo na televisión, porque non sabe o que fixo. Miña nai meteuse debaixo da vaca, fixo todo o tu medalla, e coa miña colla dille, voulle ser sincera, a vaca cota. E o tratante, me dá o que iba a dar por ela, doulle moitísimo menos da mitad do precio. Eso non se fai. Ala. A ver, deixade por de caralladas e andar aí chucu. A ver, propoñede dunha vez que eu fago. Pero logo, se tes o que tes que ter, xúntame 15.600 na Plaza de Maside, que vayan desde o Miño hasta o Alto do Paraño. A ver se topas ti 15.600 nese cacho. Que non o consigo? Xa veredes se o consigo ou non. Vou polo traxe de faena e antes de que se poña o sol, os 15 en Maside, na plaza. Onde vou atopar eu agora os 15.600? Defraudar aos meus compañeiros sería como defraudarme a min mismo. Se ainda estivera por aquí Leticia, que é un especialista nestes temas, e me botase unha man. Eu non son a bruxa Lola, aínda que as dúas temos un aire, pero a ver que se pode facer. A ver, Melchor, que me dixeron que andabas amargado? Que me dixo un paxariño que tiñas un problema, pero que é o que pasa? Un problema dos gordos, Leti. Teño que xuntar 15.600 antes de que se poña o sol. E, ademais, entre o río Miño e o Alto do Paraño. Bueno, 15.600, a cousa está complicada. Bastante complicado. Onde atopo eu tantos 600? Na comarca do Carballiño. Espera. A ver, non temos variña máxica. Temos este micro do Rei da Comedia, que nos serve igual. E ti chamaste Melchor, que é un nome dun rei mago que todo consigue. Malo será que non o podamos conseguir. Imos poñernos mans á obra. Que che parece? Pois vamos, veña, traballar xa. Veña, a traballar. A buscalos. Pois veña, amigos, a ver que pasa. Pois aquí nos tedes, amigos, estamos no taller de Fino, seguimos buscando 600 e a presa este xefe nos bota unha man. Como ten que ser, ou non? Claro que sí. Vostede sabe que estou buscando 600, non, Fino? 600. No, 600 non, 15.600. 15.600. Bueno, este pode ser un deles, está ben? Vostede cree que arranca este? Sí, ahora mismo xa. Pois veña, por Dios, trate de arrancalo, Fino, trate de arrancalo. Nos vamos buscar máis 600. Non eres o gato dun 600, e sabes onde podemos topar un 600 con gato? Bueno, amigos, non sei cantos 600 levamos. Se 3, se 10... Estou reventado, Leti. Teño os pés feitos polvo, eu xa non sei. Eu creo que temos que conseguir xuntalos. Espero que esta xente nos axude, toda a comarca do Carballiño, Maside. A ver se na próxima emisión temos xa algún xunto. Que guapa saías na promo esa, interpretando en plan actriz. Ai, non sei do que me falas.
Claro. De que? No, ai, xa sei, xa ese sabes. rapaza que si home, de Portozás. Sonaba Parécese moitísimo. moitísimo. Sí, a verdade que a min tamén. Parécese moitísimo, pero nada. E imos a outra cousa, mira. Claro que sí. Melchor, nós queremos saber, a ver que pasou, se de tanto correr para arriba e para baixo, conseguistes algo. Cos 600. Conseguiuse bastante, pero eu creo que o mellor para saber se conseguiu ou non se conseguiu é que a xente o vexa. Vale, vamos 12, a verdade é que estamos aquí na Praza do Pobo, isto é increíble como se está volcando, pero que non... Pero que é isto? Isto está upío, ostras. Sí, este foi o coche que me levou a min na miña boda, foi o noso coche de noivos. Moi ben o coche da miña boda e todo, pero está a proba sin conseguir. Temos 14.600. Bueno, Fáltanos un. É certo. Pero de todos os que estades aquí, non tedes un amigo que teña un 600, un só. Ainda que non encenda, que estea por aí nun palleiro, pero un solo. Un só que dá igual a cor, dá igual o modelo. Ainda que estea sin rodas, imos por ela un palleiro, ninguén ten por aí. Pero que é isto? Que faltaba? É o número 15, Leti! Temos a proba conseguida! Temos os 15.600. Eu teño que agradecerlle de corazón a esta xente que nos xuntásemos aquí todos con tantos coches e por eso agora eu creo que temos que facer unha festa rachada todos. Vamos pa festa! Vémonos que nos vamos de festa, veña, vamos!